Os alcaldes de Ribeira e de Porto do Son procederon xa á sinatura do convenio para solicitar un novo obradoiro de emprego conxunto. Trátase xa da 8ª edición do TAUME, que leva preto dunha década formando a mozos desempregados de ambos os dous concellos, con grandes resultados no que se refire a nivel de inserción laboral. Eu creo que foi sempre unha unión frutífera, o primeiro para os rapaces de ambos concellos, pero tamén para os propios concellos que nos beneficiamos moito das actuacións que eles van a facer. Nesta edición prevense dúas modalidades. A primeira delas, un módulo de operacións básicas de cociña e pastelería que se desenvolvería na Escola Municipal de Hostalería situada no mercado de Ribeira. A outra especialidade a impartir no Concello sonense inclúe a confección e montaxe de redes non só destinadas á actividade pesqueira, senón tamén dende un punto de vista de deseño vinculado coa Fundación da Artesanía de Galicia. Bueno, este curso basicamente é tanto indistintamente para homes e mulleres que se puderan apuntar, pero ten outra connotación que é que a súa labor de redeiros ou redeiras pudera servir tamén para derivarse hacia eses conocimientos hacia a propia artesanía de Galicia, cousas que están facendo en outros lugares, como lámparas, bolsos, é dicir, vai a ter esa doble componente, a primeira, pois, de servicio basicamente ao noso sector do mar, tanto o que pudera ser o arrastre como o que pudera ser o cerco, pero á vez, pois, diversificar a súa actividade e conocimiento a esa parte da artesanía que xa se está facendo, eu creo que conocida e que podía dar tamén a todos aqueles que teñan ese máis instinto creador a que esos conocimientos puderan leválo pola parte da artesanía.